A Liga Galega de Traiñeiras mantense aberta tras unha intensa fin de semana de regatas con destacadas actuacións de Cabo de Cruz, Puebla e Rianxo. A Liga Galega de Traiñeiras celebrou este fin de semana unha nova xornada na que os equipos galegos buscaron sumar puntos para mellorar na clasificación. Na Liga A, Cabo de Cruz rematou 10º en Moaña, mantendo esa posición na clasificación xeral. Na Liga B, o Club de Remo de Puebla obtivo un cuarto posto na 24ª bandeira Concello de Oleiros e continúa segundo na xeral por detrás do líder a Cabana Ferrol. No caso da Liga Feminina, Cabo de Cruz conseguiu un terceiro posto o sábado en Oleiros e un cuarto o domingo no Grove, ocupando a sexta posición na xeral. No caso do Club de Remo de Rianxo repetiu o noveno posto nas dúas regatas e mantense tamén no noveno na clasificación. Con estas competicións, a Liga Galega continúa aberta e competitiva, deixando emoción para as próximas regatas.